Lóxicamente, como estuve a dicir, no goberno acabamos de ter casi eh, unha porcentase de apoio cercano ao 48%, casi o 50%, casi un de cada dous eh, galegos e galegas que foron a Asundas o domingo opinaron que as políticas eran as aceitadas, por lo tanto, que ninguén espere un quebrantamento total no que veñamos facendo. Un reforzo, unha millora, sempre les dicen que Eh, hai cousas que correxir, ni moito menos se acerta en todo, e, portanto, o que vou intentar facer. Eh, as prioridades, as mesmas que dixemos en campaña, non hai ninguna sorpresa sobre eso. Primeiro, garantir unha estabilidade, que é o que permite traballar dende o primeiro momento, cumplir o programa electoral, 872 medidas, eu pedía unha maioría, necesaria para poder facelo, obtiven esa maioría de xeito holgado ademais por lo tanto, ahora teño que responder a todo iso. E as eh, prioridades son pues, seguir facendo, xa digo, un ambiente estable para poder seguir traballando, seguir priorizando as políticas sociais, seguir potenciando e blindando os servizos públicos fundamentais, sanidade, educación, hai compromisos moi concretos aí que temos que cumprir, seguir facendo de Galicia un entorno amigable para poder eh, atraer investidores e manteros que están, seguir eh, promovendo dentro da legislatura as rebaixas fiscais, en definitiva, todo o que está no programa, e que temos que cumprir, non teño ningún excusa para non cumprir eh, o noso programa electoral que foi o que a xente avaliou e nos deu a maioría en base a ele.